A Garda Civil sitúa Santos Cerdán como o enlace entre o Goberno e a empresa Acciona nos presuntos amaños de obra pública. O exsecretario de Organización do PSOE recibía comisións do 2%. É o que revela o último informe da UCO, que tamén apunta a influencia de José Luis Ábalos nesas adxudicacións irregulares. Santiago vai contar cun centro de acollida para vítimas da violencia machista que sofren ademais problemas de adicción. A conselleira de Política Social tamén anunciou no Parlamento que antes de final de ano se van poñer en marcha os centros móviles de información á muller que percorrerán zonas do rural e campus universitarios. Bos resultados da campaña de recollida de olivas en Quiroga. O froito dá bo rendemento nos lagares, malia o seco que foi este verán. De cada 6 kilos de oliva, saelles 1 litro de aceite, un rendemento maior ca o do pasado ano. Boas noites. O xuíz do caso Coldo chama a declarar como investigados 3 exdirectivos da empresa Acciona por supostos amaños de obra pública. O informe da UCO sitúa a Santos Cerdán como enlace entre o Ministerio de Transportes e a construtora a cambio de comisións dun 2%. O último informe que a Garda Civil lle entregou ao xuíz Leopoldo Puente revela que Acciona era unha das empresas que máis contratos de obra pública conseguía na etapa en que José Luis Ábalos era ministro de Transportes. A UCO destaca literalmente a predisposición que había no Ministerio por favorecer a construtora. O informe sinala que o exsecretario de Organización do PSOE, Santos Cerdán, era o que actuaba de enlace, o que se encargaba de xestionar o cobro de comisións que despois se repartían entre el, Ábalos e Coldo García. Sacaba presuntamente un 2% do importe de cada adxudicación. Acciona pagaba esas comisións, di a UCO, a través da empresa Servinavar, propiedade do empresario Anchón Alonso, tamén imputado no caso Coldo, e do propio Santos Cerdán. A Garda Civil di que Acciona era a principal fonte de ingresos da empresa, que supoñía o 75% dos seus beneficios. Como resultado desas pescudas, o xuíz decidiu imputar 3 exdirectivos de Acciona que aparecen citados no informe. Un deles, Justo Vicente Pellegrini, aparece en fotografías con Santos Cerdán, reunidos nun piso en Madrid, alugado a nome de Servinavar. A UCO tamén confirma a existencia dunha tarxeta bancaria da empresa, coa que, di o informe, Santos Cerdán e varios familiares gastaron máis de 33.000 euros ata a detención de Coldo García. O informe da UCO asegura que o PNV pediu a Santos Cerdán colocar 3 altos cargos e manter a outro nomeado por Zapatero e moi vencellado con adxudicacións presuntamente amañadas entre Acciona e Servinavar. Os nacionalistas negan calquera vinculación ca trama e os supostos nomeamentos. Tamén que esas peticións a Cerdán tivesen algo que ver ca moción de censura que levou a Pedro Sánchez ao goberno. A UCO afirma que Coldo, Cerdán e o cargo, o que apunta o informe, seguiron de preto un dos proxectos postos en dúbida e que mantiveron contacto con políticos e cargos públicos. O Partido Popular pide a dimisión de Pedro Sánchez. Consideran que o informe da UCO cuestiona a legitimidade do pacto co PNV para apoiar a moción de censura que o levou a ser presidente do goberno. Lo que se nos vendió a todos los españoles como un pacto entre partidos para acabar con la corrupción, en realidad fue un acuerdo para institucionalizarla. Y lo cierto es que los máximos colaboradores de Pedro Sánchez se han hecho de oro con ella. Pedro Sánchez desvincúlase de Santos Cerdán e do caso Coldo e insiste en que o PSOE e o goberno actuaron con contundencia. Agora, di o presidente, é o tempo da xustiza. Es el tiempo de la justicia. Nosotros hemos hecho y hemos asumido esa responsabilidad política, hemos actuado de manera contundente y vamos a esperar efectivamente al desarrollo de esas investigaciones judiciales. Mentres, o Goberno busca apoios no Congreso para sacar adiante o teito de gasto e a senda de estabilidade que aprobou esta mañá. O vindeiro xoves é o día clave. O Goberno eleva o teito de gasto pro ano que ven un 8,5%, acadando unha cifra histórica, máis de 216.000 millóns. Inclúese aí unha transferencia de case 23.000 millóns de euros á Seguridade Social para pagar as pensións. Este é o primeiro paso para uns presupostos que a ministra define así. Van a ser expansivo e responsable. Apela aos partidos do Congreso para que voten a favor da senda de estabilidade, pero aínda que caia, o Goberno insiste en que seguirá adiante. Unos presupuestos que sean atractivos para todos y que nos permitan, pues, si me apura, que nadie se pueda resistir, ¿no?
O socio da coalición xa comezou a negociar. Sumar pide que as multinacionais tecnolóxicas tributen o 15%. Entendemos que esta tasa Trump tiene que estar entre esas medidas. O resto de socios habituais ten a mosca detrás da orella porque aínda non os chamaron e xa teñen que votar a semana que ven. No sé si el Gobierno va sobrado de apoyos en los presupuestos generales del Estado. E por iso Podemos xa desconfía. Estos no son unos presupuestos de verdad, son unos presupuestos de campaña electoral. Tamén o PP cree que o Goberno non ten intención real de sacar adiante uns presupostos. Marear la perdiz porque realmente no tiene apoyos para sacar esos presupuestos en esta Cámara, como no los ha tenido en los últimos 3 años, ¿no? E volven pedir aos populares que se adianten as eleccións xerais. En Valencia, o acordo entre Partido Popular e Vox para investir un novo presidente da Generalitat está case pechado. O aspirante a presidir o goberno, Juan Francisco Pérez Llorca, presentará mañá a súa candidatura. Mentres, Carlos Mazón deixará a presidencia do PP na comunidade. Nas próximas horas remata o prazo para presentar candidaturas á presidencia da Generalitat e Juan Francisco Pérez Llorca é o nome que o Partido Popular puxo sobre a mesa como sucesor de Carlos Mazón, quen tamén deixará a presidencia dos populares valencianos. Me notificó que entendía que tenía que dejar la presidencia del partido y yo estoy de acuerdo. Y por tanto, en las próximas semanas, espero que una vez finalice la investidura del nuevo presidente de la Generalitat, hagamos el relevo adecuado en el partido. Unha investidura que vai depender do avance nas conversas que manteñen Partido Popular e Vox. Ese acuerdo pues tendrá que beneficiar única y exclusivamente a los valencianos, que es de lo que se trata, y de evitar pues que caigan en manos de un gobierno que durante los peores momentos demostró que estaba dispuesto a dejarles morir únicamente con el objetivo de sacar rédito político. A todos aquellos que estamos de acuerdo en que lo prioritario en la Comunidad Valenciana es que continúe la reconstrucción, que lo prioritario es que el dinero siga llegando a los empresarios, a las familias, a todos que han perdido todo, que todos aquellos que consideramos prioritario que es necesario que la Comunidad Valenciana tenga estabilidad y un futuro. Seremos capaces de ponernos de acuerdo. Estoy convencida. De pecharse o acordo, a investidura podería producirse esta mesma semana. A UCO deu por rematado o rexistro que comezou esta mañá na sede da Deputación Provincial de Almería. Hai 7 detidos, entre eles o presidente do organismo provincial, José Aureliano García, por un presunto caso de corrupción. A investigación nace a raíz da compra de máscaras durante a pandemia. O Partido Popular suspendeu de militancia a García e outras 2 persoas. A UCO rexistrou varios domicilios e tamén a sede da Diputación de Almería. A orixe do caso é un dos contratos realizados durante a pandemia para a compra de máscaras. Hicimos varios contratos de emergencia. Fernando Jiménez, vicepresidente da Diputación, quen compareceu no seu día no Senado, é un dos detidos xunto ao presidente Javier Aureliano García. Conozco exactamente cuál es la causa, la instrucción, cuál ha motivado, digamos, esa situación. Dende o Partido Popular din estar á espera de información. Lo que sí le puedo asegurar es que yo no voy a salir aquí a decir que la UCA son fachas con toga, como haría Pachi López. Y luego vienen aquí a darnos lecciones permanentemente. Ahí tienen el último caso, Almería. Xunto ao presidente e vicepresidente da Diputación, a Garda Civil tamén detivo o alcalde da localidade elmeriense de Fines. A investigación pretende aclarar o posible cobro de comisións ilegais tras a adxudicación dun contrato de material sanitario por valor de 2 millóns de euros. España mobilizará máis de 800 millóns de euros en axuda militar e para a reconstrución de Ucraína. É o compromiso que leva de Madrid Volodymyr Zelensky. O líder ucraíno estivo na Moncloa e tamén nas Cortes. Foi recibido polo rei, que lle garantiu o apoio de España durante todo o tempo que sexa necesario. Foi a terceira visita a España de Volodymyr Zelensky desde o inicio da invasión rusa en 2022. Tras o paso do líder ucraíno pola Moncloa, Pedro Sánchez anunciou outros 615 millóns de euros para a axuda militar. Deles, 100 millóns serán compras de armamento estadounidense a través do programa conxunto da OTAN. Ademais, haberá outros 200 millóns de euros para a reconstrución. Primero, para apoyar al ejército ucraniano en su defensa por la libertad y la integridad territorial de Ucrania frente al invasor. En segundo lugar, para proteger a su población civil y, finalmente, para impulsar ese horizonte de reconstrucción. A de España é a terceira escala tras Grecia e Francia dunha xira en que Zelensky quere que os seus aliados non se esquezan dun conflito que se achega ao 4º ano e, sobre todo, ás portas do inverno, ecosistema enerxético no punto de mira de Putin. Завжди ти
En estos momentos tan difíciles siempre recuerdas a los amigos que te ayudaron y te brindaron la luz. Es un ejemplo para otros países europeos, para que sigan el ejemplo de España. A visita do líder ucraíno comezou no Congreso, onde foi recibido polos presidentes das dúas cámaras e onde asinou no libro de honra. Despois, Zelensky visitou as instalacións de Indra, onde se reuniu cunha dúcia de empresas de defensa, entre elas a galega Eurovesa, na procura de alianzas estables de cooperación. A seguinte parada foi no Palacio da Zarzuela. Filipe VI reafirmou o apoio español a Ucraína nos ámbitos diplomático, financeiro e militar durante todo o tempo que sexa necesario. Tamén seguirá apoiando o seu desexo de adhesión á Unión Europea. Na súa apertada axenda, o líder ucraíno tivo tempo para unha visita ao Reina Sofía e para contemplar o Guernica desde hai 90 anos, símbolo universal da barbarie. En Gaza hai acordo na ONU para enviar unha forza de paz que sirva como goberno de transición. Abstivéronse na votación a China e Rusia, os países máis críticos co plan de pacificación impulsado polos Estados Unidos. O ministro de Transportes, Óscar Puentes, segue sen concretar cando abrirá o último tramo da A54, a autovía entre Lugo e Santiago. Foi unha resposta do ministro a unha pregunta do senador lucense Juan Carlos Serrano sobre un lapsus de Pedro Sánchez que chegou a asegurar no Congreso que a autovía estaba xa plenamente operativa. El presidente del Gobierno se anticipaba a la inminente apertura del último tramo que queda pendiente de abrir de esa autovía, que tiene 77 kilómetros de sus 93 y pico en servicio, y el último tramo que queda está ya en su periodo final de construcción. Por tanto, entiendo que el presidente del Gobierno, supongo que también, llevado por las ganas de que esta autovía termine, hablaba de una práctica puesta ya en servicio. E polémica despois de comunicar o Ministerio de Facenda que os afectados que recibiron axudas polos incendios deste verán van ter que pagar impostos por elas. A vaga de incendios deste verán en Galicia queimou case 200 casas, pero tamén arrasou cultivos e explotacións gandeiras. Para a reconstrución, os propietarios poden acceder a distintos tipos de axudas, pero algunhas destas subvencións teñen letra pequena. A Xunta denuncia que o Goberno Central obrigará a tributar por elas. No IRPF ou nos impostos que se sea necesario, non? Para o PP trátase dunha decisión ilóxica. Non parece moi razonable que as axudas que reciban para ese fin teñan que verse sometida á voracidade recadatoria de ningún goberno. Os populares avanzan que Galicia deixará libres de impostos estas axudas e o BNG coincide en que o Estado ten marxe de mellora nas subvencións para os afectados. Hai que garantir que as persoas que van ter algunha axuda para a reconstrucción ou que tiveron que facer operacións económicas derivadas desa situación non se vexan afectados e afectadas na tramitación de rentas futuras. Os medios que participaron na loita contra os incendios recibiron este martes na Coruña unha homenaxe que estivo presidida polo delegado do Goberno. Galicia reclama axustes urxentes nas políticas europeas de pesca. A conselleira do Mar reuniuse esta tarde en Bruxelas co comisario para expoñer as principais preocupacións da nosa frota, María. Sí, Marta Villaverde amosoulle o comisario europeo de pesca o impacto do veto á frota palangreira nas 87 zonas do Atlántico nororiental, unha medida que afecta ao 25% da frota galega e que supón perdas de ata 216 millóns de euros ao ano. Tamén lle trasladou a preocupación ante os posibles recortes nas cotas da xarda e do lirio e o efecto socioeconómico que isto podería ter sobre o sector. Ademais, a conselleira reclamou que a revisión da política pesqueira común incorpore as necesidades reais da pesca galega en materias especialmente de viabilidade económica e de sustentabilidade. É preciso a defensa da nosa frota dependentes deses recursos e aportaremos a documentación precisa para que conten cos datos para avaliar, sobre todo, o impacto socioeconómico sobre un recorte semellante sobre eses recursos tan importantes para Galicia. E seguimos falando do mar. A Boandeira está batendo récords diarios de descarga dende que arrancou a campaña hai 15 días. A lonxa de Cambados, líder neste bivalvo, chegan cada tarde 7 toneladas deste marisco. Hoxe, por certo, tamén bateron marcas de vendas e a bo prezo. Seguindo as últimas poxas da xornada estivo o presidente da Xunta. Alfonso Rueda destacou que o investimento do seu goberno nestas instalacións, que estrean ampliación en decembro, amosa o compromiso cun dos motores da economía galega. Este investimento, insisto, importante, de 1,4 millóns de euros, e o que hai que facer é o sitio onde hai que facelo. E agallá que teñamos unha magnífica
campaña de Nadal, onde están postas moitas esperanzas e moito esforzo durante todo o ano para chegar aquí. Un bypass é a solución proposta para intentar resolver os problemas no encoro de Eiras que abastece de auga a Vigo. A Xunta aposta por esta solución técnica para substituir as válvulas danadas da presa e evitar así que ningún dos concellos da zona quede sen auga durante a reparación. O Concello de Vigo e a empresa concesionaria aceptaron esta proposta, pero eludiron asumir responsabilidades sobre os fallos no encoro. A Xunta lamenta que o Concello de Vigo se desentenda dos problemas de abastecemento que afectan a máis de 400.000 persoas. Santiago contará cun centro de acollida para vítimas da violencia machista con problemas de adiccións. Anunciou unha conselleira de Política Social durante a súa intervención no Parlamento de Galicia. Esta casa de acollida vaise impulsar da man do proxecto HOME. Fabiola García tamén destacou o reforzo da rede de centros de información á muller, con novos centros móviles que percorrerán o rural e os campus universitarios. Estarán operativos en decembro. A Xunta di que está ofrecendo unha resposta íntegra e firme contra a violencia de xénero. No vindeiro ano 2026 poremos en marcha un novo recurso especializado en Galicia. Abriremos unha casa de acollida en Santiago de Compostela destinada a mulleres vítimas que presenten problemas de adiccións, da man da entidade Proxecto HOME. Un home morreu nun accidente laboral nas obras do AVE en San Cibrao das Viñas. Era un traballador portugués o que lle caeu en riba unha peza metálica, Demetrio. Sí, unha peza metálica de 14 toneladas foi o que caeu en riba desa cesta elevadora na que se atopaba este traballador. Unha vez que os bombeiros de San Cibrao conseguiron rescatar os corpos, os servicios médicos do 061 tan só puideron certificar a súa morte. Canda el, outro traballador resultou tamén ferido cunha fractura nun pé. Estaban a traballar nas obras desa conexión exterior do AVE que une Taboadela coa estación de Ourense. O falecido é un home de 45 anos natural de Portugal. Grazas, Demetrio. Unha muller está moi grave tras un aparatoso accidente que ocorreu en Vigo. Dous vehículos chocaron de forma violenta preto do campus universitario, quedando prácticamente desfeitos. A muller quedou atropada nun dos coches e os bombeiros tiveron que intervir para liberala. Outra persoa máis resultou ferida tras o choque. O sinistro provocou problemas na circulación, xa que os vehículos quedaron atravesados por completo na estrada durante un par de horas. Outro tráiler que queda atrancado no rural galego por culpa do GPS. Malia que había sinais indicando o perigo, o camineiro non as viu. Fixeron falta dous guindastres e unha traductora de ruso para sacalo do lugar. Cando Sergei quiso recuar, era demasiado tarde. Acababa de atrancar o seu tráiler no acceso a esta aldea de Soutomaior. Foron a paralo. Sergio, non sigas, que non pasas, que a carretera é moi estreita, non pasas e tal. Bueno, pero el pois era ucraniano, non entendería ben, e el veu vindo. Cada vez que movía o coche viña máis para baixo. Claro, quedaron sin salir da casa porque por onde salían os coches, o camión tiña a cabina onde o garaje. Fixeron falta dous guindastres, moitos intentos e unha tradutora de ruso para retiralo do lugar. Os veciños non perderon a paciencia, malia quedaren incomunicados, e ofreceron comida e teito ao condutor. Nós non entendíamos nada, o que pasa que por señas dicíamos se quería comer ou beber, e el dicía que non, pero bueno, traíamos a comida. Non é a primeira vez que o GPS trae por esta estrada os camioneiros que van para Ponte Caldelas. Por iso, dous sinais, un deles en inglés, advirten da prohibición 1 quilómetro antes, pero neste caso os sinais non fixeron efecto. Porque se van para Caldelas por esta carretera adiantan moito, pero claro, non pasan. Isto é para coches pequenos. A última hora do luns a estrada quedaba despexada e Sergei puido seguir camiño cara a Ponte Caldelas para cargar a mercadoría e levala á República Checa, destino ao que chegará cun día e medio de atraso. En Murcia quedou en liberdade o home detido pola morte da súa parella. O grupo de homicidios di que a morte da muller non foi violenta. O cadáver da muller apareceu na súa casa. Foi o propio marido o que avisou o 112 e dixo que a atopara así cando chegou á vivenda.
Loito no audiovisual español polo pasamento dunha das súas figuras clave, o produtor Julio Fernández. O presidente de Filmax faleceu en Miami aos 78 anos. Nacido na Fonsagrada, Julio Fernández é todo un referente da creación, produción e distribución de contidos cinematográficos. Apostou polo cine en xéneros como de terror, con películas como Rec ou Roma Santa. Entre outros recoñecementos, recibiu a Medalla Castelao e a chave da cidade de Miami, onde residía dende hai anos. A Facultade de Farmacia da USC é a primeira de España e está entre as 50 mellores do mundo no prestixioso ranking de Shanghai. A facultade está inmersa agora na construción dunha nova sede que xa está en obras e que estará rematada no ano 26. A maiores de farmacia, a clasificación destaca tamén os estudos de odontoloxía, ciencias medioambientais e enxeñería, ciencias dos alimentos e tecnoloxía veterinaria. Todos eses estudos sitúanse entre os 200 mellores do mundo nesa clasificación. Os insultos e ataques a persoas gordas atopan no anonimato das redes sociais a súa versión máis dañina. A diversidade corporal é unha realidade que continúa a invisibilizarse nas pantallas. Con máis de 40 millóns de discos vendidos, a cantante, compositora e produtora musical luso-canadense Nelly Furtado dicía adeus aos escenarios tras recibir críticas nas redes polo cambio no seu aspecto físico en case 30 anos de carreira. É unha vergoña para toda a sociedade que unha persoa que triunfou polo seu talento, como é neste caso Nelly Furtado, que hai máis, teña que retirarse da vida pública porque a presión é absolutamente insoportable. A actriz, directora e guionista galega Saamira Ganay sabe ben do que está a falar. Cando traballaba na serie Matalobos, a rede social que máis estaba nese momento era o Facebook, e polo Facebook tiña mensaxes públicos, pero tamén privados, insultándome, chamándome ou camión ou tractor. É o que se denomina body shaming, que sofren especialmente as mulleres. O corpo da muller está históricamente idealizado e o feito de non chegar a eses cánones de beleza ou de ter un corpo absolutamente normal xa pode ser obxecto desa crítica, dese body shaming. En España o sobrepeso afecta a máis do 62% dos homes e case metade das mulleres, unha realidade que desaparece nas pantallas que continúan sen dar visibilidade á diversidade corporal. A campaña de colleita das olivas na zona de Quiroga está rematando e os resultados son mellores do agardado. Malia seca do verán, están dando un bo rendemento nos lagares, cun litro de aceite por 6 kilos de olivas, fronte aos 7 ou 8 que facían falta o ano pasado. A esta prensa chega boa parte da olivada contorna de Quiroga. A deste ano está dando bo rendemento. Máis ou menos unha media de 6 kilos de olivas por litro de aceite, máis ou menos 6, 6,5. O ano pasado, por exemplo, non baixaba, era difícil que baixara de 7 kilos, de 8. Están na reta final dunha campaña que arrincaba no Pilar e rematará na Ponte de Decembro. Buscan o envero, o punto óptimo de maduración das olivas. Cuanto máis madura, maior rendemento graso vamos a ter, pero digamos que baixamos a calidade do aceite. Cuanto máis tirando a verde, menos rendemento graso temos, pero temos aceites, digamos, de maior cualidade. A produción, iso sí, está sendo desigual por zonas e mesmo dentro dunha mesma parcela. Veu unha primavera algo atípica, unha floración espectacular, pero moito calor despois da floración, o que fixo que se queimara tamén moita flor. Despois tuvemos todo o brao moi seco, non? Tamén os lumes en certas zonas tamén influenciaron. O que si nos garanten, sen dubidar, está boísimo. É a calidade do aceite. Hoxe cumpre anos o autor de cómic máis aclamado do mundo, o británico Alan Moore, recoñecido pola madurez e pola escuridade das súas historias. Probablemente as que lle reportaron máis cartos e, por suposto, popularidade foron estas dúas, Watchmen e V de Vendetta, pero agora mesmo, a pesar dese éxito, ou se cadra precisamente por el, é o autor máis belixerante que a industria do cómic que ve estancada e infantilizada, tanto que case que renega das súas obras mestras. Tamén está profundamente decepcionado cas adaptacións que se fixeron ao cine dos seus cómics, e segundo moitos seguidores con razón. En definitiva, un dos creadores que máis fixo por esta disciplina é agora mesmo un dos seus maiores críticos, tanto que se pasou á novela. Prepara 5 tomos desta aventura El Gran Cuando, situada no Londres de 1949. Promete. Ata mañán.